solidariedade que, como hoxe, chántase ante os nosos inimigos e exixe a inmediata liberación dos que se encontran presos por luitar pola liberdade da Galiza. Uxío Caamaño Santiso fai parte desa masa de galegas e galegos que rechazamos a claudicación ante España, que pensamos que un outro futuro é posible para este país sin chave de independencia e socialismo, e que estamos dispostos a traballar e luitar para que ese soño sexa algún día realidade. É o cuarto ano consecutivo en que desde decembro de 2006 a solidariedade galega contra a represión marcha polas estradas para chegar a súa palabra até as prisóns onde se encontran recluídos e recluídas militantes independentistas galegos. A nosa presenza aquí, máis un ano, quer ser un grito reivindicativo para exixir a liberación de compañeiros e compañeiras que, como Uxío Caamaño Santiso, entregaron ou entregarán esforzos e tempo de vida para facer posible ese soño de liberdade para Galiza. Mais é tamén a actualización dun compromiso, o de que no exterior das prisións españolas continúa viva e activa a luita independentista galega. Que saiban en Teixeiro, e ali onde hoxe ou mañá se encontre privada de liberdade unha patriota galega, un patriota galego, que a voz da solidariedade e a denuncia non vai cesar por moitos entraves que nos coloquen no noso camiño e por moita represión que apliquen para evitar a súa andadura. Exiximos a liberdade de Uxío Caamaño.